queridos, todas e todos. Estamos homenaxeando o albino, aquel rapaz labrego dos anos 40 do século XX. Del se trata. Anixeme seus somos os seus representantes e aquí estamos en carne e oso. Homenaxeamos, recordamos, un personaxe de ficción, pero non tanto, pois aqueles anos de posguerra, as aldeas de toda Galicia estaban cheas de balbinos, de rapaces mal vestidos, con escasa manteza, con roupa remendada, sen futuro que se movían sobre zocos por corredoiras de chea de lama. Os seus días eran de fame e superstición, pouca escola, moito traballo nas guincholas familiares. Algúns do presente seguramente recordan aqueles días. Aqueles que tendes ben presente as memorias dun neno labrego, sabedes que o pan trigo preside a novela. Claro, moitos de vós xa non sodes moi novos. Moitos de vós xa non procededes da aldea. E moitos de vós non pasastedes fame de pequenos. Porque seguramente moitos de vós, para non engordar, non comedes pan de trigo. E o que é peor, moitos de vós xa vades a algún restaurante fino donde pedides pan que non sexa de trigo. E broa, que para nós os da aldea que pasábamos fame era pesada. O día que se comía pan trigo era o día de festa. E como se fose pouco, había tamén manolitos, nenos señoritos, que abusaban dos de abaixo, dos fillos de caseiros, dos que non comían pan trigo. Manolito é o que me pega patadas nas canelas, pero Manolito é o que décadas despois vai decidir facer a guerra do Irak. E Manolito é o que vai decidir que centos de millóns de seres humanos hoxe aínda vivan na miseria. Eu estou moi vencellado a Balbino porque, aínda que un pouco máis señorito, aínda que un pouco menos famento, eu fun Balbino. Das a circunstancia de que o cronista de Balbino, Xosé Neira Vilas e máis eu, nacemos no mesmo ano, 1928, e educamos nunha aldea. Quizáis a miña aldea que tiña luz eléctrica era un pouco menos ruda que a súa aldea. E quizáis eu son dunha condición socioeconómica dentro do medio rural menos precaria que a condición socioeconómica de Pepe Neira e do protagonista das súas memorias que se chama Balbino. Balbino existiu, aínda que non existise Neira Vilas. Balbino existiu en Grez. Balbino existe hoxe en miles de lugares de Asia e de África do mundo. Porque o mundo está poboado por millóns de seres humanos que se chaman Balbino e que falan en linguas africanas, falan en linguas asiáticas, falan en linguas amerindias. E ali son víctimas da opresión de clase. O que pasa que non en todas as linguas amerindias, asiáticas ou africanas existía un home chamado Xosé Neira Vilas que decidiu escribir as memorias de Balbino, o que non ten mérito ningún, porque Neira Vilas o único que fixo foi transcribir dun caderno as memorias que o tal Balbino deixou. Por sorte nosa, nós temos a crónica e as memorias deste Balbino no noso idioma, que é o idioma de Balbino. O noso idioma antes que o idioma de Galicia é o idioma da nación sociolóxica na que naceu, na que se educou, na que se formou e na que se revelou Balbino. Sobre este libro e sobre este personaxe teño centros de anécdotas. Contarei unha. Preguntei a Klaus Hoffmann, filósofo, un filólogo alemán que xo filósofo ter tamén coñece, un lingüista de Leipzig que podía importarle a un neno de hoxe de Berlín ou de Frankfurt ou de Leipzig, coño por caso a peripecia dun rapaz aldeán daquela Galicia reprimida que atrasaba anos 40. E dixome que sí, precisamente por eso, porque era testemunho dunha realidade dunha parte de Europa, nun trecampo de Europa. E esa é a razón, supoño, pola que fun o prologuista, o panexirista,
o propagandista, o divulgador durante décadas do libro Memorias dun Neno Labrego. Porque Memorias dun Neno Labrego foi un libro que pasou en certo modo, sen pena nin gloria, cando se editou no ano 1961 en Buenos Aires. Nunha viaxe a América, atopei eu e algúns outros amigos bastantes exemplares á venda. Un bo día, Isá Díaz Pardo, que ten esas luminosidades que o caracterizan, decide publicar en segunda edición Memorias dun Neno Labrego, fai a cuberta, os dibuxos do interior, había libros máis importantes, menos importantes, pero quizáis entre os importantes non todos tiñan o poder de comunicación, a facultade comunicativa que tiña Memorias dun Neno Labrego. Non coñecía a Neira Vilas, daquela escribíamonos, e hasta o ano 70 e tantos estivémonos por carta aseñorando, como se di no bo galego do norte da provincia de Lugo, ese galego que non se utiliza na televisión, que nesta, nin na do Bipartito, nin na de Fraga. Ben queridos amigas e amigos, eu podía poñer aquí, non podo disimular nin ocultar que estou emocionado con tantas palabras, con tantas cousas, con palabras tan conflictuosas que non sei se merezo, que vou deixeirar isto un pouco con anécdota. Hai uns anos entregarnos a Dixa e a mí na Unión de Escritores da Habana unha medalla que se chamaba Por la Cultura Nacional. Estamos con toda a ceremonia, con música, con todo o signo, con todas as cousas así, vai un mulato, un poeta mulato que tiña o melo e dice: "Non te crees que nos dan isto por méritos. Lo dan por os campos. O campo, en lingua taína, quer dicir bello. Lo dan por os campos. Non dan esta medalla, lo dan por os campos." Bueno, sinto-me realmente moi contento no día de hoxe, moi feliz por este agasallo que me facedes e que moito me honra. Honrame sobre todo porque non é directamente para min, senón para Balbino, ese rapaz que vai conmigo dende hai case medio século. É un fillo literario meu a que quero moito, un rapaz que recorreu boa parte do mundo e moita lingua do mundo, pero tamén porque se fixo amigo, sobre todo na lectura escolar, de milleiros de mulleres e homens deste país. Mulleres e homens que daquela eran rapazas e rapaces. Esta homenaxe, inda que ten como destinatario a Balbino, sei que tamén é para o autor de Memoria de Nuno Labrego. E eu engado que non é só para min, para o escritor, senón tamén para a escritora Nixa Miranda, que xunto comigo acompañou a peripecia deste rapaz desde que naceu, alá por ano 1960. Foi a primeira lectora da novela e a vida de Balbino marchou a nosa vida durante 48 anos. Andou connosco nas verdes e nas maduras e foi algo así como irmán maior de personaxe de Anixia, como con Pai Grilo, Doña Lecho, Coelliño, a Pardela, a Tartaruga e outras criaturas que e os Toño, Elelo e Xuxo. Agradecemos de corazón a Anixia Maixó este fermoso xesto voso, de vos todos, a relación con Xesús. Xesús foi, ademais, un valedor de Balbino destes 48 anos. Prologuista do libro, divulgador. E a Anixia Maixeu agradecemos, en fin, a presenza de tantas amigas e amigos que aquí se encontran. Amigas e amigos moi queridos, que sería imposible nomear un por un. Así que lles damos un abrazo, unha forte aperta de gratitude. Moitas gracias.